Ola, boas. Hoxe quería falar dunha lectura que para min ten moita importancia porque, dende un humilde punto de vista, creo que deberíamos analizar se estamos facendo isto como cristianos. A lectura atópase en San Mateo, capítulo 11, versículos 28 e 30, que vou a ler agora na Biblia en castelán, na versión da Reina Valera, e di: «Venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados, y yo os haré descansar. Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y hallaréis descanso para vuestras almas, porque mi yugo es fácil y ligera es mi carga». Terminada esta lectura, comezo co análisis. Xesús veu a este mundo a sacrificarse por nós, pagando coa súa vida a nosa conta de pecado, pero nese camiño dedicouse a ensinar e a evangelizar coa súa palabra e os seus milagres. Estes últimos, a ollos da xente, ao producirse, son algo incontestable, pero a palabra e os seus métodos de difusión son outra cousa. Para iso necesítase uns dons como son a presencia, a oratoria, etc. Un conxunto de habilidades que, obviamente, el posuía, porque quen iba a estar máis bendecido que el? Polo que, analizando as palabras, que comezo coa de manso, e hei de recoñecer que a de manso non me cadraba como adxetivo dun orador. Así que investiguei un pouco sobre o significado de manso. Como adxetivo, o dicionario da Real Academia Española di que é de condición benigna e suave. Lendo isto, si son sincero, non me cadraban historias de Xesús como a de San Mateo 23, que é moi recomendable, onde Xesús pon de verán aos fariseos dicíndolles: «Serpentes, generación de víboras, como escaparéis del infierno? Ai de vosotros, escribas e fariseos hipócritas». Todas estas dúas frases non parecen poder decirse de maneira suave e benigna, polo que seguín buscando. O Novo Testamento resulta que foi escrito casi na súa integridade en griego, e na palabra manso en griego tradúcese como praus, e ten un significado que é de forza baixo control. Entón, eu que sei, con todo isto, cádrame mellor, porque en vez de un Xesús así apacible e suave, aparecesenos un Xesús firme, sen titubeos e sabéndose dono da verdade. E, ahora quédame a palabra humilde, e significa no contexto bíblico a ausencia de ego e coñecedor de que todos os teus dons proceden de Deus. E a lectura que para min refleja máis esta humildade está en San Xoán 13, do 1 ao 17, onde Xesús, o Fillo de Deus, lavalle os pés aos seus discípulos, e ese era un traballo para os sirvientes. E creo que é a mostra máis clara de humildade que eu coñezo. Iso é a verdade. Para concluir, quero decir que, coñecendo a explicación das dúas palabras, pois vénseme á cabeza como está todo agora, e na actualidade corren malos tempos para andar sen criterio, e debemos ter como cristianos a forza baixo control frente a discursos de odio e a humildade para actuar cos dons que nos dou o noso Pai. Isto é todo o que podo decir por hoxe, e espero que teñades un bo día.